A que cheira, papá? Cheirache raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Hoxe, xente, temos programa de tete-a-tete que facemos de vez en cando aquí no Tigre. De feito, creo que digo que facemos de vez en cando como se tivese unha longa tradición, pero creo que é a segunda vez que o facemos. Hoxe chove a reventar, corre o vento no país e tamén nestas portas do oráculo. E supoño que por isto, polas inclemencias do clima, a maior parte dos peregrinos non foron quen de chegar ata aquí, ata as portas do oráculo, e estamos, pois, os mellores, basicamente. As incansables, as verdadeiras devotas do Tigre. Nestes programas de Petit Comité, permitímonos romper un chisco as nosas normas fundacionais, así que esperade un ambiente máis freestyler, un pouquiño un pouquiño improvisado, non improvisado no sentido de que non saibamos de que vamos a falar, que sabemos de que vamos a falar e as historias presentadas ao oráculo siguen sendo a nosa guía, pero si un pouquillo máis distendido na medida en que, bueno, pues como non temos voces para contradicirnos, igual acabamos nunhas espirais das que non somos capaces de sair polas propias medios. Aproveitando tamén esta entradilla que fago eu no Tigre, aproveito para facer un pequeno disclaimer, un pequeno anuncio, porque seguramente esteades escoitando isto o xoves 19, para os máis fanáticos do Tigre que os coitedes ese mesmo día. O día seguinte, o día 20, presentamos un novo proxecto que facemos dende A que cheira, papá, ao vivo, con público ao vivo en Santiago de Compostela. Vaise chamar A Navalla, é un show que imos facer aquí eu, Guillermo Rodicio, máis Manuel Martínez, na xentalla do Pichel. Non vou dicir de que vai, porque en certa medida non sabemos de que vai, e en certa medida vais saber de que vai unha vez o esteamos facendo, pero sí que vos invito a vir, porque eu penso que vai ser moi divertido, vámoslo pasar moi ben, bueno, de alguma maneira tamén un pouco de excusa para facer algo por fin que nos podamos ver as caras nun proxecto que foi sempre esencialmente digital como A que cheira, papá. En fin, eu son Guillermo Rodicio e teño comigo para este programa especial a auténtica creme de la creme, a chef do boulevard, a amateur da kermesse, a máis chic da boutique. Que tal, Violeta? Pois ti saberás, pero eu non sei do que vou falar hoxe. Non sabes? Non, haberá que pensalo. Nada, Radio Verité, podemos estar 20 minutos en silencio dicindo de que falamos. Ou facendo... E de, bueno, chicos, interludio ASMR mentras Violeta decide de que quere falar. Estou rodeado de almofadas, Creo que vos imaginedes que estou rodeado de almofadas para evitar o rever. A rever. Vivo, teño unha habitación blandita, chamolle habitación blandita a de gravar os podcast. Así que non podo facer ASMR así metálico e tal, sinto xen. Vaya. Non me comentaches nada, correime aí como unha retaila de galicismos para presentarte, ninguén me valora. Oh, putain. Oh, putain. A mí, para os verdadeiros tigre, como, non sei, como se chaman os fanáticos do Tigre? Os tigretowns. Os tigrers. Os tigres. No, tigretowns, no. Os tigretowns. Sí. Bueno, que hai varios galicismos dentro da entradilla, por se queredes repasar para descubrir que les metí. Increíble. Ben, normalmente facemos aquí como unha entradilla onde eu fago unha pregunta e decidimos a orde, pero como só estamos de dous, igual non ten moito sentido facer isto. Pero como si me gusta a idea de facer unha pequena aproximación para ir entrando en calor, hoxe teño un tema que me parece tamén especialmente bo para falar contigo, porque para que falemos non os dous, porque ten un elemento como cultural narrativo e ten un elemento psicolóxico, eu creo. E é a pregunta que me leva a min perseguindo durante meses, en realidade, porque vi un estudo que é por que o xénero negro e o xénero do true crime
é tan mayoritariamente feminino? Porque gusta moitísimo máis as mulleres que os homes. A novela negra, os documentais sobre asasinos. Ti crees? Sí. Está estudado. O sea, que dicir, bueno, está estudado. Xa sabemos que os estudos estos ás veces son un pouco jajás. Xa. Pero, vaya, que hai datos estatísticos que parecen indicar que efectivamente é un gusto mayoritariamente feminino. E é, pola miña banda, na miña experiencia persoal, é certo que teño moitas amigas, a miña moza apasiona yo as cousas de asesinos. Unha cousa, a serie esta catalana Crims, vaya, fanática. Está de modísima. Pero fanática. Obligoume a tragarme moitos máis dos que estou disposto a admitir. Porque a mí non me apasiona tanto. É un xénero que, bueno, me parece guai, pero non me apasiona. E ela flipa, yo. Pode ser. Buah, nin idea. Estou me lembrando de Killing Eve, pero bueno, non ten nada que ver. Pero non sabería dicir. O sea, xa... Inventamos. Pois claro, que viñemos a facer aquí? A ver, toda a miña sección é inventada, é todo mentira. Entón, realmente, pois mira, un parágrafo máis. Pois non sabería dicir, podería ser polo tema da violencia reprimida e de todo isto de que a violencia a nivel social se está socializada como muller, pois non está como normalizada e está máis reprimida. E por iso, pois, entre outras cousas, teorízase que é un dos motivos polos cales as mulleres autolesionanse máis. Ah, sí? Claro, ¿no? Porque a violencia en vez de externalizada é internalizada. Entón, non sei, podería ser algo así, ¿no? Que teña que ser algo que se vexa no outro, algo alleo, porque ti non o expresas porque non está socialmente ben visto. A ver, non digo aí que todo o mundo non pense que este ben visto matar a xente e andar por aí Está ben visto, ben visto. metendo cianuro nas cubiteras, pero podería ser iso, que opinas? Sí, eu creo que hai un puntiño diso pola vía como do espazo seguro onde fantasear coa violencia, ¿no? Como os espacios de ficción son un entorno máis ou menos seguro onde bueno, podes... ficción ou true crime, de ficción nada. Xa, pero no fondo a true crime, polo menos eu, case sempre a consumo case como se fose unha ficción. Bueno, xa, porque o ves tan alleo, ¿no? Porque o ves tan alleo e porque ao final o estás vendo como se fose unha película. A diferencia entre eso e un documental de feitos ficcionais é nada. Sabes? No, simplemente o principio te din isto pasou de verdade, bueno, vale. E eu creo que hai un elemento deso, de o que diste, de non poder externalizarte, o sea, como que non hai espazos onde a violencia estea máis ou menos admitida sendo muller, e entón tes que ir como aos elementos máis extremos dentro da ficción para poder xogar con elas. Habería que facer un segundo estudo. Mira, outro día que estivemos vendo os cuartos de final do Mundial de Rugby, habería que facer un segundo estudo en xogadoras de rugby femenino. Non lles gusta nada. Se hai algún afán do true crime, eu como ex-xogadora de rugby digoche que a min nin fu nin fa, non dame igual. Por iso estou pensando que igual... Con 20 anos podes escoller ou a novela negra ou o rugby, pero tes que sacar eso por algún puto sitio, sabes? Exacto. Pois sí, podría ser un segundo, como unha sub-investigación, ¿no? Despois de... Gústame a idea. Gústame a idea de buscar en concreto mulleres que teñan algún tipo de mecanismo de saída de violencia. Pois está guai. Ou boxeadoras. Pois mira, se alguén do público ten experiencia en deportes de contacto e quere falar do seu gusto polo true crime, pois que nos escriba. Pareceme boa idea, Mira, xente. Que opinas? As xogadoras de rugby tigretons. Joder, é un nome de mierda, É un nome de mierda, xente. Temos que buscar un nome mellor. Tamén pode ser votación de como se deberían chamar a audiencia do noso podcast. Claro, porque o lógico podría ser peregrins ou peregrinas, pero claro, no contexto de Santiago é horripilante. Xa. Non estou de acordo. Mainstream. Oraculeiras é un nome de mierda, chao. Sí, é horrible. Nada, perdimos o naming, pero bueno, descubrimos a verdade detrás deste asunto que me preocupaba tantísimo. A consultorio con Violeta xa resolveu. Menos mal. Pregúntale a Bio. Bueno, para recordade xente, mira, aproveito este pequeno recordatorio de pregunta de Bio, As cuñiñas publicitarias. Sempre nos podedes mandar preguntas para a Violeta de cousas que vos preocupen. Eu fixen hoxe o meu propio pequeno consultorio.
Xa che digo que hai como 3 ou 4, Teño 3 ou 4 xa preparadas para cando queramos facer consultorio, pero Que sempre estamos abertos a que nos manden máis, porque ao final as que facemos son as interesantes, xente. As 3 ou 4 que temos son unha mierda. Seguro que non. No, a verdade que están ben, A verdade que están bastante ben. Bueno, pois haberá que facer outro consultorio, bueno. Bueno, como non é necesario facer este pequena xogo de orde, hoxe decidimos en comité previamente cal iba a ser a orde das Que seccións de hoxe, e decidimos en Politburó que iba a ser Violeta. Así que, Violeta, de que nos vas a falar hoxe? Pois mira, hoxe, en vez de falar de saúde mental, que todos sabemos que na psiquiatría infantil a volta ao cole é bastante intensa e non me apetece falar de saúde mental despois das 5 da tarde, hoxe vou traer a sección de chucminadas. Aparte, aproveito que Philip non está e entón pois fago apropiación cultural absoluta como se eu fose a maior experta no seu país. Está ben, aproveitando que non está Filip para facer as seccións boas, que logo xa... Sempre. E aparte vou facer como Philip e vou pronunciar as cousas como dunha maneira moi inglesa para que sea como gracioso. Vou facer como Philip, sabes? Como que a Philip non lle sae eso natural, é unha cousa forzada. Obrígase a falar inglés, Philip. Que se joda. Forzado para ser gracioso. Pois sí, eu vou falar de unha persoa moi importante neste país que é Lord Cabezacubo. Entón, aquí nas seleccións, municipais, xerais, etc., hai moita facilidade para que a xente se presente. Hai moita xente con diñeiro que gastar, con moito tempo libre, que decide presentarse como personaxes caricaturescos, como, digamos, parodias da política contemporánea. O máis coñecido, un dos máis coñecidos é Lord Cabezacubo, que en realidade é unha personaxe de ficción que aparece na película de ciencia ficción Hiperespacio, que é dun director que se chama Todd Durham. É unha película de 1974. Entón, un señor aleatorio que se chama Mike Lee, que era como un productor de películas e tal, que non tiña ningún tipo de relación con Todd Durham, presentouse caracterizado facendo de Lord Cabezacubo, o sea, Lord Buckethead. Cabezacubo non está mal, pero Buckethead ten como unha efonía que... Lord Buckethead. Presentouse nas eleccións xerais de 1987, é dicir, 3 anos despois da peli, e tamén en 1992 outra vez para as seguintes xerais. E o tipo, pois, saiu nas eleccións tal e cual como candidato oficial e aí non pasou nada. Pero despois chegou un señor que se chama Jonathan Harvey, que é basicamente un señor cómico heterosexual, que xa sabemos todos que son a maior gentuza deste planeta, e volveuse presentar como a Lord Cabezacubo, pero en 2017, ou seja, pasaron uns anos e dixo, veña, vou volver a traer a este señor. Pero pasaron máis de como 30 anos prácticamente, vale. Sí, do 87 ao 2017. Bueno, o 92 a última vez, pero bueno, sí, vai. O caso. O Jonathan Harvey presentouse e que pasa que aparece unha foto del ao lado do resto de candidatos a primeiro ministro e fíxose viral, claro, 2017 fíxose viral, todo o mundo compartindo, jiji jaja, non sei que, e que pasa que Durham, o director de cine, chegou e dixo, eu reclamo os dereitos de autor sobre este personaxe, e como que despediu a Jonathan Harvey, dixolle, tú ya no eres más Lord Cabezacubo, fuera de aquí. Total, que isto ocorreu xusto despois das xerais, despois de que se fixera viral aquela foto. Pero que pasa? Que despois apareceu outro tío aleatorio que se chama David Hughes, e que se volveu a presentar nas xerais de 2019 como Lord Cabezacubo e que a Durham lle pareceu ben. Este tiña o consentimento do director? Sí, apareceu aleatoriamente e o tipo dixo, tú sí. O outro non, pero ti sí. Joder, fascinante esta mierda,
Bueno, total, que volveu a presentarse en 2019 nas Xerais e como parte dun partido que se chama o Monster Raving Loony Party, que é algo así como o partido dos monstros lunáticos delirantes. Vaya. Lord Cabeza Cubo. E que ocorreu? Que Harvey, que era ao que votaran, que estaba despechadito. O segundo Cabeza Cubo. Exacto, de Second Cabeza Cubo, que é o viral que despois votaron, que o Durhan dixo, tú non. Resulta que creou unha personaxe, digamos que alternativa, que se chama o Conde Cabeza Contenedor. E entón presentouse tamén. Uf, o límite da lei de plaxio, o limitísimo da lei de plaxio. O rollo este da música de cantas notas teño que cambiar desta melodía para que non conte como plaxio, pois máis ou menos, Pois bueno, o Conde Cabeza Contenedor, que é The Count Binface, naceu en 2018 cando Harvey foi despedido por Durhan, despois de facerse viral, lembrémonos, 2017, elección xerais, se viraliza e o tipo di, A foto con quen é? A foto que se fai viral é o Cabeza Cubo ao lado de Boris Johnson? No, esa é de 2019. Eu creo que foi con Theresa May. Pois debe ser, sí, claro. Sóname que foi con Theresa May. Sí, porque o que fan é presentarse sempre como na mesma circunscripción do que vai como de primeiro ministro. Exacto, sí. Exacto. Entón, creo que nese ano foi con ela, e foi a foto viral que saía ela ao lado. Pero despois, claro, ti pensa que tanto Lord Cabeza Cubo como o Conde Cabeza Contenedor estaban en activo en 2018, porque Harvey, que estaba despechado, dixo, pois agora son o Conde Cabeza Contenedor. O verdadeiro Xogo de Tronos. E entón, xogo de cubos, entón foron o un contra outro, e en 2019 presentáronse os dous, é dicir, centrémonos, está Lord Cabeza Cubo, que é o autorizado por Durhan, está o Conde Cabeza Contenedor, que é o Harvey despechado, e entón presentanse os dous ás eleccións de 2019 e, evidentemente, pois, en Uxbridge, que é onde estaba Boris Johnson. Ben, E sabes quen sacou máis votos dos dous? Sí. Non adiantemos acontecementos que despois digo como quedaron. Entón, en 2019, o Lord Cabeza Cubo, que é o antigo, volveuse presentar e tal e cual, e o despechao, o Conde Cabeza Contenedor, dixo que o ia retar a un debate de receptáculo a receptáculo. De receptáculo? Claro, de cubo a contenedor. No podo máis. Humor inglés, non intentemos entender. Bueno, total, que aí foron os dous, non sei que, competindo, e unha das fotos famosas é a de Boris Johnson que sale co outro que é Elmo e co Conde Cabeza Contenedor. O plateado, pensemos todos, o plateado é o despechao que o Conde Cabeza Contenedor, e o negro é Lord Cabeza Cubo, que é o original que despois despediron, pero outro tomou o relevo. Sinceramente, dende o punto de vista iconográfico é moito mellor o Cabeza Cubo, A Cabeza Contenedor é un poquinho, para min é un pouco rip-off, A mí sí, a mí gustame moito máis Cabeza Cubo, A min gústame porque ten tapa. Xa, é verdade que a tapa é entón como a tapa e as asas danlle aí como un toquecillo, ¿no? Pero outro está como que ten orellas. Claro, pero outro está como nun punto no que, joder, se miras rápido parece un cabaleiro, de verdade. Sí, é verdad, claro, que era unha personaxe medio seria dunha película, sabes? Joder, non sabía da película, non teño gana de ver a peli. Heavy, eu non a vin, teño que recoñecer. Bueno, quería traer, así como un pouco nota seria, o top promesas electorais que fixeron ambos candidatos. Entón, Lord Cabeza Cubo, as miñas favoritas son nacionalizar a Adele, facer que Adele sexa un servicio público, digamos, nacionalizado, como ferrocarrís. Como Repsol. Sí. Despois, un referendo acerca de se habería que ter outro referendo para o Brexit. Ou seja, un referendo para pensar se facemos outro referendo. A abolición e, por último, pero non menos importante, a abolición da Casa dos Lores, excepto el mesmo, porque lembremos que é Lord Cabeza Cubo. Ben. Bueno, descojonámonos co do referendo para o referendo, pero no fondo o que se discute para Cataluña,
Bueno, e os laboristas é o que defendían en 2019, así lles foi. Defendían, En fin. defenderon un referéndum para Sí, facer sí, outro sí. referendo, en serio, como Deferían- medida... No, defendían repetir o referendo, pero Ah, era como vale, unha das vale. súas promesas electorais ou suxerencias electorais. Suxerencia. Durísimo eso. Pobres. O noso programa electoral son suxerencias, xente. Exacto. Tampouco hai que tomalo moi en serio. Non o tiñan moi claro porque sabían que non ia ser moi popular entre os votantes. En fin, Lord Cabeza Cubo a min pareceme como máis serio que o Conde Cabeza Contenedor. E o Conde Cabeza Contenedor propón que volva o teletexto, que a min pareceme como bastante importante. Pero desapareceu o teletexto. Home, sí, ¿no? Teletexto creo que xa non existe. Hitting! No puedo... Algo dentro de mí ha muerto. Jova. O sea, non podes acceder ao teletexto. Bueno, claro, é que ademais como accedes ao teletexto dende a TDT. Igual Eu non creo que así. xa non existe. Pois é unha perda, para todos. Eu vi os resultados de fútbol cando era pequeno no Home, teletexto. hasta boas de clasificación, anda que non. E a bolsa, chaval, podías mirar a bolsa no teletexto. A bolsa eu non Sí, andaba bueno, esas que era un cousas. neno inversor xa. Xa vexo. Stonks. Miraba como iba Abel en bolsa. Outro que tamén me gustou bastante, bueno, Piers Morgan é un xornalista e presentador bastante famoso, así un pouco controvertido ás veces. Pois facer que Piers Morgan teña 0 emisións en 2030. Non sei por que me parece como vagamente gordofóbico ese. Vagamente. Vagamente. Non é tan, bueno, a ver, tampouco A ver, eu entendo que o está chiste... rechoncho, pero non está gordo, non? Claro, pero entendo que o chiste igual, claro, non sei se Non emissions. creo. Emissions significa... Pero pode ser emisións de radio. Claro, entendo que sea o Claro, chiste, non? claro. Bueno, é mover o secador de mans dun pub que se chama Crown and Treaty, que está en Uxbridge, claro, onde se presentaron, a, entre comillas, unha posición máis razoable. Porque creo que está moi preto da porta ou algo así. O moi baixo. Hai veces que están baixísimos os secadores de mans. E tens que facer como así, como sabes, como se te tiveses que esconder para secar as mans, Pode ser. A min o que me molesta é cando están xusto detrás da porta e cada vez que alguén entra dache unha hostia cando te está secando as mans, que isto tamén pasa moito. É certo. É que, en xeral, non son xente moi inspirada, nos arquitectos para os baños. Nos, claro, dende a perspectiva masculina, a veces temos o problema, eu como persoa masculina e baixiña, de que están moi altos os urinarios. Ai. É unha cousa incómoda, É cousa asco. a veces incómoda. No, Me muero de asco. Me muero de asco. En fin. A ver, estaraste preguntando a estas alturas desta sección que é completamente improvisada, é todo mentira, todo improvisado, esta xente nunca existiu, e menos mal. Hai fotos. Como sí. quedaron? Como quedaron? Sí, sí, no. As fotos son fotomontaxes Corróeme. feitos por min hoxe. Como quedarían nos resultados o Lord Cabeza Cubo e o Conde Cabeza Contenedor? Ti quen crees que gañaría? A ver, vendos así? Falaches das propostas de... Todas eran de cabeza cubo, as propostas que... No, De cabeza contenedor. Dende o teletexto son Cabeza Contenedor. O sea, cabeza contenedor e teletexto e o das O mans. de Piers Morgan e o de secador das mans. E Lord Cabeza Cubo é como máis serio, ¿no? O de nacionalizar a del, bueno, un referendo acerca de ter outro referendo e a abolición da Casa dos Lores. Posible, sí. Sí, é como un pouco máis menos surreal, ¿no? É interesante, porque é como que dis, de facer un Lord Cabeza algo leválo full surrealista ou queres que haxa un puntiño de parodia política de fondo? Supoño que Cabeza Cubo. Eu creo que Cabeza... A parte porque Cabeza Cubo ten maior name recognition, eu creo. Home, ten máis percorrido, non? Por Xa se eso, presentou por en eso. 1987 de que fose outra persoa debaixo do cubo. Eu apostaría polo cubo, non polo ¿Sí? contenedor. Vale. Bueno, se a xente quere reflexionar, mirar fotos que están completamente inventadas e creadas por min, feitas en Photoshop hoxe, sacar as súas propias conclusións, podedes parar aquí o podcast e despois o resultado despois da publi. Bueno, que pasou? Nas xerais de 2019, o Conde Cabeza Contenedor sacou a friolera de 69 votos, que é o 0,1% dos votos. En serio? Flipa. Pero votou pouquísima xente Bueno, no, porque eran locais.
Non eran as de Uxbridge, estas eran outras. Non eran as de Uxbridge. Vale, Non, vale. estas eran outras. E despois, Lord Cabeza Cubo adiantoulle efectivamente con 125 votos, que é un 0,3% do total. Así que acertaches, era Cabeza Cubo. Parece razoable, sinceramente. Máis respetable. Pero despois presentáronse á Alcaldía de Londres en 2021. Pero tiveron que cambiar o padrón. Vaya trápalas, vaya trápalas. aquí que pasou? Que, claro, pensade que isto xa era coronavirus, pleno confinamento, volve... A ver, técnicamente, se levas un contenedor. cubo non tens que levar máscara, entendo, non? É verdad, podría ser. Bueno, aquí, por desgracia, Lord Cabeza Cubo non se presentou. Entón, pois non puido gañar. Sinto moitísimo, pero non se presentou. Presentouse só Conde Cabeza Contenedor, que sacou, vas a flipar, 24.775 votos. Que é un 1% dos votos, e o mellor de todo é que pasou por diante de xente relativamente coñecida como, por exemplo, o irmán maior de Jeremy Corbyn, que se chama Piers Corbyn, e que se presentaba por un partido que tamén ten un nome bastante fantasioso que se chama Deixade a Londres vivir. Let London live. Let London live. Let London live. Que é basicamente un partido antivacinas e negacionista do COVID. Joder, como me alegro, O heroe que necesitábamos, Lord Cabeza Contenedor. E atención, a ver, porque claro, evidentemente, que fixen eu a continuación? Pois mirar un pouco máis acerca da vida de Piers Corbyn, porque pareceume bastante fantasioso. Eu sabía que existía esta persoa, porque a min chegaron esas papeletas, eu vin ese señor e dixen, a ver, debe de ser parente de Jeremy, pero sí, é o irmán maior. O irmão que viviu toda a infancia no soto de Bart, ese que foi raro e tal. Bueno, flipas, era físico cun máster en astrofísica, non sei que, un auténtico crack. Pois, na páxina da Wikipedia fan unha descripción de Piers Corbyn que me parece bastante espectacular, que, atención, home do tempo, coma, activista antivacinas, coma, teórico da conspiración e expolítico. Que evidentemente todos sabemos que é o menos relevante de toda esa lista de cousas. Sobre todo, home do tempo, de maior a menor relevancia. Sinceramente, unha vez consigue ser home do tempo, pois eso sempre vai estar na parte de arriba do TUCV, sabes? Que tampouco... Bueno, pois este é o percorrido electoral de... Bueno, pois do Conde Cabeza Contenedor e de Lord Cabeza Cubo, e todos sabemos pois que aínda hai moito máis por chegar. Moi interesante, porque claro, na única contienda directa que tiveron gañou o Cabeza Cubo, pero é que o Cabeza Contenedor conseguiu 24.000 votos, 24.775, un 1% de todos os votos a alcalde de Londres, coa xente en confinamento, Xa que estabas moito máis informado. Foron as eleccións onde a xente estivo máis informada. Ou desinformado, podería ter gañado Piers Corbyn, pero non. Esquivamos esa bala tamén. Pero, bueno, esquivastes esa bala. E creo que unha das propostas desa campaña electoral era algo relativo a que si eres un tonto antivacunas tes unha multa ou algo así. Entón, pois, estaba como posicionado a favor de... Pero aí copiou un pouco a Cabeza Cubo, Aí sí. virou un pouquiño serio, claro. Sí. Bueno, hai algunhas cousas que se fixeron realidade, as propostas que tiña Lord Cabeza Cubo. Unha delas era o pasaporte de mascotas, e ao final acabou existindo. Existe a día de hoxe o pasaporte de mascotas. Dá un pouco de medo, En realidad, Lord Cabeza Cubo sabía todo dende o principio. Flipas, sí. Joder, que hai moitas cousas que me gustan da historia, porque pasamos un pouco de pies puntillas por eso, pero me encanta a idea de que Lord Cabeza Cubo non é unha persoa, senón unha idea. Diferentes persoas poden... Como Banksy, ¿no? Que agora din que é un colectivo. Ou como James Bond, sabes? James Bond pode ser interpretado por moitos actores durante a historia, da igual, sabes? Sempre é James Bond.
unha cousa que me fascina, ¿no? O rollo... Porque, por exemplo, Indiana Jones son pode ser Harrison Ford, ¿no? Entendemos? Pero o personaxe é tan potente que está por encima da xente que o interpreta en cada momento. Pero a mí o que máis me gusta é o tema insólito de que o creador diga, no, tú no, e che bote. E diga, tú no. E despois veña outro pavo aleatorio e diga, tú sí. Pero é que isto tamén me gusta moito, porque é un pouco rollo como se fose o guardián das esencias do cabeza cubo, sabes? En plan, non tes a honorabilidade abondo como para ser o cabeza... Hai que me parece todo unha historia de superheróis, É un rollo o martelo de Thor ou algo así, sabes? En plan, non eres digno do cubo, sabes? Pareceme fascinante, verdad? A xente como que o normaliza, sabes? Ti ves unha foto de Boris Johnson cun señor con cubo na cabeza e aquí é como é máis normal. En plan, sí. É que, bueno, a ver, a democracia, non? Un día máis no Parlamento. A democracia funcionando. É que, non sei se viche esa serie de Succession. No, pero todo o mundo está falando dela todo o rato. Só atraio moi, o sea, moi tangencialmente, porque hai como unha... O sea, vai sobre unha serie de fillos que herdan unha... Bueno, están como para herdar unha empresa, ¿no? E tal. Pero hai un deles que dentro en un determinado momento decide ter unha campaña electoral a presidente dos Estados Unidos e é como unha das partes máis de pura parodia da serie é a loita que ten o tipo para conseguir ter o 1% dos votos, porque é un puto inútil e en realidad ninguén o vai votar, pero mete tanto diñeiro que consigue poder ter como o 1% dos votos. Bueno, unha das cousas que lle critican ao sistema de aquí, que, claro, ti tes a xente aí que consigue pasta e se presenta cun cubo na cabeza, pero hai outra xente que non se pode permitir nin plantexar a facer media campaña electoral seria. Estimaban, mira, cando estaba facendo... Bueno, non, porque non investiguei nada para este artigo, ¿no? Ai, casi. Un día lendo de maneira aleatoria un xornal, poñía que estimaban que unha campaña electoral aquí medio seria, en función de que candidato sexa ou coñecido que sexa tal, poden ser 11.000 libras, Súa campaña. Súa campaña, e claro, entendo que para cousas tipo eleccións municipais e tal. De mínimo. Sí, claro, non estamos falando xa do Partido Laborista ou de tal, estamos falando de xente que se presente de maneira independente. Sí, un pouco a discusión sempre que se ten entre o sistema máis anglosaxón respecto do continental neste sentido, porque no sistema anglosaxón, como se presentan por candidaturas, non te presentas realmente polo partido, simplemente podes estar afiliado non a un partido, pero se presentas ti persoalmente, mentras que nos sistemas parlamentaristas te presentas dentro dunha lista electoral. Claro. E entón, claro, pues, mira, me afiliei ao partido X, me meteron de número 7 e vou ás eleccións. Non teño que pagar nada eu, paga todo o partido. E eso, pues, ten un pouco malas cousas, porque son lógicas partidistas sempre, pero outro ten, pues, o que acabas de decir, non? A parte de negativa de que en realidad se non tes X pasta, en realidad non te vas a poder presentar nunca. Claro, e entón, por exemplo, hai un libro de Jess Phillips, que é unha MP, unha membra do Parlamento Laborista, que ten un libro que está moi ben, que eu, basicamente, a maioría das cousas que aprendín acerca do sistema de como funciona é por ler o seu libro, que se chama Everything You Really Need to Know About Politics, todo o que de verdade precisa saber de política, e fala de como ela, pois, traballaba nunha ONG, o seu marido era, pois, reparaba ascensores ou non sei que, e tiveron que, pois, casi endeudarse, pedir prestada pasta, non sei que, simplemente para que ela se pudera presentar polo Partido Laborista. Dentro do partido, bueno, claro, pero é o que falamos, claro. Te presentas afiliado ao partido, pero necesitas financiarte ti mesmo. Pero na túa constituency, que lle chaman aquí, ¿no? Como no teu municipio. E claro, pois, é unha movida, porque ela di que ela, pois, é de clase obreira, os seus pais eran como moi activos políticamente e tal, pero eran de clase traballadora, e que a xente coa que está no Parlamento, pois, coñécense todos dos colexios pijos, que se foron a Eton, que se non sei que xa como que naceron nun ámbito no que 3 ou 4 compañeros seus de clase van ser ministros, non? Xa. Claro, porque é o que tamén vira unha estadística isto, bueno, claro, é un caso moi exagerado, non? Pero para ser presidente dos Estados Unidos que dicían que mínimo tiñas que ter como 50 millóns de dólares de patrimonio inicial, no sentido de que era como patrimonio que podías apalancar para endebedarte o suficiente como para poder facer a campaña, non?
Sí. E é moi habitual isto, se vos gustan as series de política norteamericana, esta idea de que durante están en campaña están todo o tempo pedindo cartos, todo o tempo facendo Claro, chamadas de para donacións, doazóns. todo o tempo pedindo cartos, porque todo o tempo está chupando cartos a campaña e Sí. podes perder simplemente porque deixas de ter cartos abondos como para continuar a campaña. Sí. E despois aquí fan unha cousa bastante fascinante que é o canvassing, que basicamente pois militantes do partido, a maioría voluntarios, van de porta en porta, entón chaman ao timbre e teñen un debate político coa xente que vive nesa casa para intentar convencerte de que votes ao partido ao que apoian. Entón, pois, parece ser porque, claro, eu coñecín a un rapaz que facía isto e eu dicíalle, pero a ver, non che lían parda, non che pechan a porta na cara, e dice, non, a xente como asume que é parte do xogo, e entón, pois, de maneira moi educada, están ali tendo un debate contigo, dicindo, mira, que eu, claro, o meu pai militaba, non sei que, eu non podo traicionar, como que che dan argumentos persoais, pero sen poñerse agresivos contigo, non? Ojo, é unha cosa moi bonita eso, en realidade, Sí. Me parece unha cosa moi guai. Están todo o rato, sobre todo en áreas nas que non hai tanta tradición dun partido de outro, Claro. pois a min convidárame, dixérame en plan, quedamos na sede do Partido Laborista e imos de canvassing. E claro, eu dicía, eu que vou facer? Eu levo aquí un mes, non sei que hacer falar inglés. A práctica que vou máis ir eu? hardcore do inglés, en plan, are you sure you want to vote? É que imagínate ter un debate político dun partido co que tampouco estou tan familiarizada e sen dominar o idioma, dixen, bueno, me que vaya tu prima. Eu douche ánimos. O Partido Laborista o apoia, check notes, non É sei. que claro, literal. Jo, pero como idea de socialización da política sí que me gusta, A idea de baixar a outro Sí. nivel máis básico a idea do debate me Sí, pareceme moi guai. E os candidatos tamén fan canvassing ás veces, E sobre todo Jess Phillips explica como ela o facía en plan cos voluntarios e tal. Que, bueno, ao final, pois, estás te presentando a xente... E aquí hai como unha relación moi cercana co parlamentario ou parlamentaria que están Xa. no teu barrio. Entón, fan unha cousa que se chaman as clinics, que basicamente teñen portas abertas, a xente reserva un sitio e van ali a contarlle a súa vida. En plan, mira, levo 2 anos esperando a que me fagan unha operación de cadeira. Isto non pode ser. E entón, a parlamentaria ou o parlamentario colle, fala co seu equipo e fala co equipo médico a ver que está pasando, non sei que, non? En plan, como que solucionan cousas varias. Entón, bueno. Sí, a ver, é certo que supostamente o sistema parlamentario, por exemplo, o sistema parlamentario español intenta facer eso pola vía de que en realidade pois, temos diputados escollidos pola provincia da Coruña ou pola provincia de Lugo, pero claro, como non dependen directamente de ti, o sea, non ten esa capacidade que ten de remoción que teñen no sistema anglosaxón, claro. Xa. Pois sí, veñen a Lugo e tal, pero non tes a sensación de que haxa xente no Parlamento en concreto do PP escollido en Lugo defendendo os intereses de Lugo, senón que é todo un tema máis partidista. Bueno, aquí necesariamente tampouco, porque criticanlle moito, pois non sei se era Rishi Sunak, que nin sequera vivía na constituency na que se presentaba, non? Entón, bueno, Claro, pero bueno, hai de todo. Pero arriscaste a que te voten, porque Claro, poden facer claro. a acción esta de remoción e te quitan. Entón, Sí. bueno, hai un equilibrio. Pero bueno, falábamos para ir dándolle peche a sección, falábamos dos perigos de... Como que peche, pero isto que é? Bueno, non sei cantos minutos levamos, pero eu creo que... Que vote a audiencia, elige tu propia aventura. Claro, se en plan, queres que queres siga a que- sección... Queres que estemos 3 horas falando de Lord Cabeza Cubo? A ver, eu sei, non sei ti. No, bueno, pues mira, sí, simplemente vou traer este tema porque comentábamos o perigo do sistema este anglosaxón en que claro, te presentas ti solo tal. Entón para intentar compensar este problema de que a xente necesite como un capital inicial como para poder presentarse, noutros sistemas parecidos o que fan é obrigar aos medios de comunicación a todas as persoas que presenten candidatura darlles obrigatoriamente un período de espacio publicitario nos medios de comunicación grandes, non? Sí. E este é o caso do Brasil. E entón, calquera persoa que se pretenda presentar no Brasil ten dereito a estar un minuto na televisión. Claro, como podes imaginar, isto dá lugar a cousas Black Mirror. Full crazy. E eu, cando Violeta me dixo que iba a facer unha sección sobre Lord Buckethead, recordei que vira en algún momento un vídeo que vou deixar por aquí, vamos deixar como cousas de bibliografía desta sección,
o libro que acaba de comentar Violeta, que pinta ser moi interesante sobre a historia da política inglesa, desta política en concreto inglesa, e o vídeo de YouTube os mellores candidatos do Brasil. Porque eu agora vou relatar algúns dos que máis me gustan a mí, pero xa vos digo que non lle fago xustiza aos propios candidatos falando de si mesmos. Pero bueno, por se non queredes ver o vídeo, vou, poñer algúns exemplos dos mellores candidatos brasileiros. Presentouse as últimas, estos son todos como das últimas 3 eleccións xerais do Brasil. Presentouse como candidato ao Brasil Papá Noel, un señor vestido de Papá Noel, que di: "Hola, sou Papá Noel, candidato a diputado parlamentar." Un señor vestido de payaso, que dis: "Va, pues vai vestido de payaso, jaja, un pouco básico", pero me encanta o naming porque chámase Payaso Soneca. Payaso Soneca Payaso Soneca pareceme un branding que podría valer para calquera cousa. Para político tamén, pero eu sempre co Payaso Soneca. Estamos falando de que os cabezacubos era un pouco historia de superheróis. Tamén se presentou ao Congreso brasileiro un señor moi maior disfrazado de Robin, de Batman e Robin. Ai, Que xenera como... A mí xenera unha dicotomía loca, porque sempre pensas en Robin como unha persoa nova, sabes, así, e un señor moi bello, moi que bello. majo. Tamén se presentou un señor... Isto é gravísimo. Un señor que se chama o Bin Laden da Diadema. Diadema é... No. Sí, Bin Laden da Diadema. Diadema é como unha comarca de Brasil. Que horror. E o seu lema electoral era: "A xente da Diadema debe cambiar ou vai explotar." Ai, por favor, que horror. Dentro do que é a parte máis horrores dos candidatos, había un señor que me deu moita pena, que se chama o Pato Rouco, e que é desta xente que ten como feita unha traqueotomía e ten que falar a través como dunha especie de... non sei cal é o termo médico para iso, pero como que coloca aquí unha especie de auscultar e salle unha voz metálica dun aparato. Entón estaba presentando o seu candidato, o sea, este aparatiño tiña forma de pato e el falaba a través do aparatiño. Riquiño. E era o seu programa electoral. Non se entendía nada, xente, xa vos digo que non se entendía nada do Pato Rouco. Pobre. Dentro dos que pretenden tamén non sei, hai varios como pode ser o Buckethead, que pretende ser unha cousa un pouco como crítica e cómica e tal, ou paródica. Satírico, non? Así. Sí, en plan, o ninguén vai arranchar nada, ninguén, tal, bueno. Sí. E hai un que me gusta moito, que é un señor que é moi tartamudo, moi tartamudo, que gasta o minuto inteiro que ten en televisión para decir o seu nome e o número co que lle poden votar. Hai outro que me encanta, Que é o señor que besa de cubo. o señor que... Sí, porque claro, entendo que en Brasil non está ben visto o tema nobiliario. Sería Claro. Licenciado cabeza de cubo. Licenciado cabeza Licenciado cabeza de cubo. E tería un beef larguísimo co señor asa de contenedor. Que horror. E os dous se pelearían contra outro superhéroe, porque hai un tipo que se presenta que se chama Geraldo Wolverine, e é un tipo coas patillas de Lobezno e o peinado de Lobezno, que se chama Geraldo. Geraldo Wolverine. Bravo. Ai. E bueno, simplemente por decir o último, o meu favorito de todos é Efraín, que explica durante o minuto que ten en Televisión Nacional que se presenta ao Parlamento porque quere comprarse un Honda Civic, pero que co diñeiro que gañe gracias aos votos, pues quen sabe que coche se poderá comprar. Hai que A ver, creer. mira, polo menos é honesto, tamén xo digo. É honestidade. É un político que lle pido é honestidade. Exacto. E Efraín vai de cara. Tiene mi voto. Pois moi ben. Despois desta... A verdade que non sei. Desta pequena repaso da... Despois de isto. do mellor que pode ofrecer a política democrática. En xeral, dos valores positivos da democracia, diría. Exacto. Pasamos á última sección do programa de hoxe.
Como programa de... Como que propuña Violeta era... Bueno, vou facer eu a última sección, porque só hai dúas persoas, xente, non hai aquí misterio ningún, vale? Spoiler. Como que propuña Violeta era como unha especie de revisión clave un pouco máis lixeira dos males que asolagan as democracias occidentais. Pero como que males? Pero isto que é? Non porque o señor Cabeza Cubo sexa un mal, senón porque está denunciando o mal, claro, está denunciando o mal. Quixen traer unha sección histórica falando dun personaxe histórico que tamén fala un pouco de algunhas das contradicións do sistema que chegan ata os nosos días. Hoxe vou vos contar a historia de Bernadotte, o tipo que estaba moi comprometido con estar comprometido. Quero abrir a sección dedicada a Bernadotte un pouco falando dun meme que estivo moi de moda estes meses en Twitter. Non sei se ti o viches. O rollo este de que a xente, os homes en particular, pensan moi a miúdo no Imperio Romano. No. Sí, hubo como todo, sabes, como que non sei cal é o xermolo, creo que foi simplemente como que alguén o dixo nun podcast así famoso, ou no de Joe Rogan ou algo así, que os homes pensaban unha vez ao día no Imperio Romano, e houve como toda unha saída do armario de un montón de homes dicindo, sí, polo menos unha vez por semana penso no Imperio Romano. Eu tive unha época que pensaba unha vez por semana no Imperio Romano, probablemente. Sorprendeu un pouco que fose unha cousa... As mulleres non pensades no Imperio Romano nunca? Non. Nunca? Como moito se vexo unha peli e nin así. Joder, cando... Eu non nunca. sei. No Imperio Romano pa que? Porque hai un montón de como de manifestacións do Imperio Romano no día a día ou... Non sei. Sí, pero sabes que pasa? Que moitas desas manifestacións non inclúen absolutamente nada feminino. Probablemente. Só corazas con forma de pectoral e de abs, no. lanzas e escudos. Pero tamén as infraestructuras, as minas, as carreteras, Nunca. Non fago esa asociación. A ver, pero o feito de que non o faga eu non implica que non faga ningunha muller cis hetero do mundo. No, tampouco, de feito. Eu vou facer aquí o disclaimer de que admito que eu tive a época, pero ahora levo unha época, e isto é un pouco red flag, admito que un pouco red flag, que levo unha época que penso moito nas guerras napoleónicas. Non sei, xente, entendo que a cultura un pouco, toda a cultura ten forma como de buratos de coello estes, polos que vas caendo, e cousas que te interesan como cíclicamente, e eu levo unha época que todo me parece relacionado coas guerras napoleónicas e co principio do século XIX. E estou pensando, non crees que igual que outro crime, a ver, isto non se extrapola a todo o mundo, pero non crees que igual que outro crime é un interés moi feminino tradicionalmente, a historia é un interés moi masculino tradicionalmente? Toda a historia, eu diría que determinados elementos. A historia como a historia, como... punto. En plan, eu os nenos pequenos, cando lles pregunto cal é a túa asignatura favorita, creo que non hai ningunha nena que me dixese historia. E nenos, sí. Sí, moitos. Que interesante. A maioría brancos e británicos, evidentemente. Porque xa sabemos a quen favorece a narrativa sempre. É que ese é o tema. Claro, son historias que te dan certo reconfort. E eu entendo que ese é o que interesa aos homes normalmente do Imperio Romano, porque hai certo gustiño en como conectar cousas que ves causalmente con outras, e moitas veces é mentira, pero dá gustiño facelo, non? É como un mecanismo mental que eu creo que a todos os seres humanos dá gustiño, e é certo que a historia está deseñada por homes para homes históricamente. Home, o Imperio Romano, cousa máis homoerótica non existe, entón, pois tamén pode ser, igual que outro crime é a violencia reprimida, non crees que podería ser o homoerotismo reprimido? Aí o deixo. Home, está claro que todo interés, aquela época de interés moi de principios dos 2000, de interés en Esparta, era claramente xente intentando sair do armario desesperadamente. Estou de acordo. Ai, vin outro día, estuve vendo o documental de Beckham e non me avergüenzo. True crime. True crime. Ai, pobre, true crime despois daquel partido. Bueno, da igual. Total, que despois do que expulsaran. Total, que aparece o
o anuncio que fixera este, que non sei se é de Pepsi, de Gladiator. Sí. Lembraste? Sí, Que sí, estaba aí co moño e tal. Pois creo que foi o único momento no que pensei nun período histórico medio lonxano no último ano. O anuncio de Gladiator de Beckham. Bueno, está ben. Supoño que Beckham durante o tempo da grabación pensou no Imperio Romano, non? Non me escondo. Non. Pois... Joder, pois non sei. É fascinante, O sea, entendo por que arrasou en Twitter, porque verdadeiramente para mí foi un pouco shock cultural a idea de, en plan, joder, nunca he pensado no Imperio Romano, sí que he pensado no Imperio Romano de vez en cando. Pero, e iso é o que veño, últimamente penso moito nas guerras napoleónicas e de novo, síntome xustificado, porque penso que pensar nas guerras napoleónicas, a pesar de que unha época histórica que gusta moito o xente vagamente facha, e aquí hai que ter cuidado, porque é fácil mirar a Napoleón e que se te ponga gorda. Xente, cuidadito con esa xente, a peña que pon memes de la vendé, non sei que, vale? Hai que ter cuidado. Pero, aínda con esta disclaimer, é verdade que a época de Revolución Francesa, primeiro cuarto do século XIX, eu penso que é unha época histórica moi interesante sobre a que pensar, porque moitos dos programas mentais que temos ata día de hoxe inventáronse nesa época e agora xa os asumimos como ultra normais e é moi difícil escapar deles e a reflexionar un pouco sobre por que nacen nese momento pode ser liberador. De feito, ten un libro moi bo a Cristina Morales que se chama non me acordo como se chama, Os Libertarios ou algo así, que fala de revolucións liberais de principios de cuarto do século, donde perspectivas un pouco máis interesantes. Ou o libro este de Os Demonios de Dostoyevsky, onde fala tamén de conspiracións, de revolucións liberais, que recomendo para ter un pouco unha visión non facha sobre o asunto en xeral, non en particular as guerras napoleónicas, non sobre esta idea de... En a cultura pop, evidentemente, viva la vida de Coldplay. Coldplay resolveu este asunto no 2008. Despois do anuncio de Beckham, sí. E ese fixo famoso porque o puto Pep Guardiola puñollo a todos os xogadores do Barcelona antes dos partidos importantes. Que todo mal, todo mal, non somos capaces de sair. Bueno, quería falar de Bernadotte, vale, xente? Voume poñer en mute porque senón non vas falar de Bernadotte. Pretendía ser unha introducción e acabamos no burato de coello que te dicía. Bernadotte, vale, Bernadotte naceu en 1763 en Pau, en Francia, no sur de Francia. Fillo dunha familia de baixo berce. O pai era procurador dos tribunais, que, bueno, basicamente era ser como representante en tribunais, non? De un traballo así que non eras labrador, pero tampouco era un traballo asociado á nobreza en ningún sentido. E o Bernadotte naceu nese contexto e con 14 anos de feito xa estaba el tamén facendo como prácticas nos xulgados como procurador tamén, pero con moi poucos anos, con 15 anos ou así, morreulle o pai e decidiu dar unha viraxe radical á súa vida e meterse no exército francés. Con 17 anos xa estaba de soldado no exército francés. Moi pronto demostrou ter moitas capacidades como soldado, tanto no ámbito do combate, pero sobre todo no ámbito da organización. Dábaselle moi ben todo o tema da logística, todo o tema de organizar recursos e tal. E iso lle fixo escalar postos bastante rápido no que era o organigrama militar francés. De feito, había un límite por arriba, que era un cargo que se non tiñas o que se chamaban como un padriño, que basicamente era se non eras noble, non podías acceder máis arriba, e entón Bernadotte, como non era noble, accedeu a ese cargo, pero xa non tiña máis capacidade de ascenso, a pesar de que, como digo, era moi evidente que tiña moi boas capacidades, moi boas aptitudes, pero o sistema monárquico era o que tiña. Non é sorprendente, entón, que Bernadotte abrazase bastante as ideas republicanas e cando empezou o tema da Revolución Francesa, pois foi a saco co tema. Apoiou dende moi ao principio a Revolución. Durante esta época fíxose famoso en Francia como un dos revolucionarios importantes no ámbito militar, e tamén durante esta época gañouse o mote de algo así como pernas quentes ou pernas, porque por visto estaba bastante bueno a Bernadotte.
É un dato que vos quero tamén aportar. E agora acabo de pensar no anuncio de Gladiador de Beckham, co cal estou pensando no Imperio Romano. Ves que ao final pensamos unha vez por semana, Está correndo. As pernas de Bernadotte me obligaron a pensar no Imperio Romano. Con mediación de o anuncio de Pepsi. Cuidado coa Horny Police. Bueno, eso. Bernadotte é moi republicano, durante a Revolución grandes intervencións, De feito, durante esta época moi enardecido polo asunto republicano, chegou, ou dise que chegou, a tatuarse no peito "Morte os reis". Hai discusión acerca de se é verdade ou non esta tatuaxe, porque é certamente paradóxico co que lle foi pasando despois na vida a Bernadotte, pero non quero adiantar acontecementos. Na época na primeira época post-revolución, Bernadotte tiña moito contacto con Napoleón, porque Napoleón daquela aínda non era o que iba a chegar a ser Napoleón, pero xa era un xeneral que tiña certa importancia dentro de Francia, empezaba a facerse un nome. E a Bernadotte non lle acababa de caer moi ben Napoleón. Tiña algunhas disensións con el, que logo se demostraron por qué, pero ao mesmo tempo chamalle tonto a Bernadotte, entendía que Napoleón se estaba facendo un tipo bastante grande e decidiu casarse cunha muller que era filla dun comerciante de teas de Marsella, que casualmente era a irmá da muller de José Bonaparte. Así que, pola vía do matrimonio, conseguía ter bastante contacto xa directo coa familia Bonaparte. José Bonaparte, que seguro que recordades das clases de historia de bachillerato, que foi rei de España, técnicamente, durante unha época, Pepe Botella, que chamaban. Yes. Bueno, digamos que, aínda que mantiña unha relación cercana, as diferencias ideolóxicas entre Bernadotte e Napoleón eran importantes. Bernadotte era parte do que eran os gobernos revolucionarios, e cando fixo Napoleón o golpe de Estado, Bernadotte non o apoiou inicialmente, pois porque ele era moi republicano, non lle parecía ben o golpe de Estado militar e tal, e non creía que Napoleón debese convertirse nunha especie de figura autocrática despois con todos os sacrificios que se tiveran que facer para matar ao rei, non? Pero, de novo, o pragmatismo de Bernadotte levoulle a que, unha vez se coronou a sí mesmo como emperador Napoleón, era o que había, como tamén había certos vínculos de familiaridade, e a Napoleón caíalle sempre moi ben Bernadotte. Napoleón sempre que podía falar ben de Bernadotte falaba ben dele, consideraba un tipo moi talentoso no militar e tal e cual. Entón, deixouse, digamos, que aceptou o cargo de un dos 18 mariscais de Francia, que eran como a garda pretoriana de Napoleón, non? Os grandes militares xusto por debaixo del dentro do que era a Francia do Imperio Napoleónico. Na época xa con Napoleón, Bernadotte seguiu sendo bastante fuquencio no tema militar, gañou moitas batallas, gañou unha batalla moi importante, que non me acordo agora o nome, teño por apuntar, pero non quero cortar o flow. Gañou unha batalla moi importante e Napoleón nombrouno príncipe de Pontecorvo, que me parece un nome guapísimo, en realidade. Príncipe de Pontecorvo, que é unha cidade cerca de Roma, porque Napoleón estaba xa en plan flipado con que iba a ser tamén emperador de Roma, tal e cual. É dese, porque hai que pensar no Imperio Romano, xente. Sempre, todo leva. Pepsi. Joder, outra que nos ten que patrocinar. A ver, Pepsi, vai apoquinando, non podemos facer máis publi. No, igual nin era de Pepsi, era de Pepsi. Sí, era de Pepsi. Sí, vale, sí, vale. Foron estes anuncios moi típicos de futbolistas de Pepsi, que fixeron varios unha época aí. Algúns moi bons, o de Xoga Bonito era unha invención publicitaria de Pepsi, en realidade. Sí. Bueno. Vale, Bernadotte, príncipe. Príncipe, militar famoso en Francia. O xiriño da historia de Bernadotte, que me parece a mí moi gracioso, polo que eu quería traer hoxe, empeza en 1808, cando ten que facer unha campaña contra Suecia. Entran en guerra, Francia estaba en guerra con toda Europa, en varias coalicións, tal, e Suecia
e formaba parte dunha delas, entón mandan a Bernadotte a loitar contra os suecos, e Bernadotte gaña unha batalla moi importante na cidade de Lübeck, que está como entre a Alemania e Dinamarca, e captura como a 1500 suecos. O curioso do caso é que, a pesar de que fixo un montón de prisioneiros, Bernadotte tratounos super ben. Tratounos moi ben, permitiuis estar nas súas tendas, tratounos con moita cabalosidade, foi a falar con eles directamente. De feito, o comandante dos suecos foi invitado a cear con Bernadotte e a súa garda. Vaya, que foi de puta madre. O sea, que sempre saudaba, vaya. Pero no, en plan, moi ben, tratounos moi ben. É que me lembro disto dos asasinos cando despois saen na serie na televisión, na televisión no telexornal entrevistando os seus veciños e din sempre saudaba, pois este igual. Joder, pobre Bernadotte. Secuestrando a todo o mundo, pero sempre saudaba. De repente o asasino da katana, Bernadotte. A ver, non sei, é que hai que relativizar. Era moi cabaleroso, moi non sei que, pero, home, a situación tampouco é que fose moi ideal, non? Bueno, chico, pero podía ser un capullo con eles. No, nada lle obrigaba a ser cabaleiroso, Madre mía, en fin. Bueno, tratounos maravillosamente. Pero unha cousa... Increíble. Unha cousa increíble. Tanto así que volveron a Suecia falando de que Bernadotte era o puto amo e que ademais os tratara genial e que, vamos, un tío de pinga. Aproveitando que estamos falando dos suecos, deamos un pequeno garbeo por la Suecia de principios de XIX. A Suecia a principios de XIX non lle iba moi ben. Levaban como un século prácticamente perdendo cachos do que fora o seu imperio sueco por diferentes partes do Báltico. Rusia tiñanos asados, perderan Finlandia, perdían guerras sen parar, tiñan un montón de inestabilidade política, económicamente tampouco se iba moi ben. En xeral, Suecia iba de capa caída. A ver, é que non tiñan Eurovisión, quero dicir. Claro, é que toda Suecia preaba un desastre. É que, claro. Pero en particular a principios de XIX estaban especialmente mal, e estaban especialmente mal no tema da monarquía. Porque como o século e medio antes tiveran o seu particular choque parlamento-reis, que tiveron case todos os países europeos e privaron ao rei de algúns dos seus poderes, pero resultou que todos os reis seguintes foron todos un pouco directamente moi malos ou que morrían, en plan morrían ao moi pouco tempo e non eran capaces de xuntar. E en particular, cando pasou todo isto que estamos falando, o rei que lles quedaba era un señor moi vello que non tiña fillos. Así que se encontraron nun pequeno período de en plan, que cona facemos coa nosa monarquía? Ademais nun período onde os reis de Francia acaban de ser decapitados. E entón, o goberno sueco, neste intento de decidir, bueno, a ver, cara onde levamos a nosa monarquía, decidiu directamente preguntarlle a Napoleón que lle parecía que podía facer, porque total Napoleón xa estaba dominando a metade de Europa e poñendo gobernadores por aquí e por alá, entón mandaron unha comitiva para preguntarle a Napoleón como vía o tema da monarquía, tal. Se quizáis el quería ser tamén, bueno, se quería ser rei de Suecia, deixándose invadir, tal. E esta comitiva foi ata Francia, intentou falar con Napoleón moitas veces, pero a Napoleón o tema de Suecia como que eso daba un pouco a pirola. Non era capaz, non os recibía, eles estaban ali, pedían audiencias con Napoleón e este, pues mira, non teño tempo, estou ocupado, teño asuntos. E un das da comitiva chamábase Otto Morner, era sobriño do comandante aquel ao que Bernadotte tratara tan fenomenalmente ben cando o das guerras. E era un, pues, digamos, dos fanboys de Bernadotte en Suecia, que teña uns cuantos fanboys. Bernadotte en Suecia tiña moi boa fama. Así que decidiu, pola súa propia conta e risco, ofrecerlle directamente a Bernadotte a coroa de Suecia. Claro, Otto pues era un chico moi simpático, pero non tiña capacidade nin autoridade para facer o ofrecemento da coroa de Suecia. Así que cando volveu, basicamente meteron no cárcel por andar facendo... A ver, todos sabemos que esa comitiva en realidade era ABBA e que de aí xurdiu a canción Waterloo. É que
Eu cando descubrín esta historia vexo con moi diferentes ollos a canción de Waterloo, porque Suecia ten esta conexión con Napoleón que sabes, hai como unha especie de amor-odio, de en plan Napoleón pasou de nuestro culo, sabes, en plan despecho. De aí nacen os mellores temazos. Claro, que lle di é a única canción de despecho de ABBA, porque ABBA non é nada Taylor Swift, non ten moitas cancións de despecho. As cancións son como de amor de non correspondido e tal, pero non hai moita vinganza en ABBA, Ui. Só contra Napoleón. Que forte. Que fuerte. Bueno, eso, volveu Otto, meteron no cárcere, pero se quedaron pensando, joder, vale que Otto está no cárcere, pero igual non era tan mala idea o de Bernadotte, Igual podíamos nomear o rei, eu que sei, tampouco temos outro candidato aquí. Nomear o rei. Foron a propoñelo e propoñeron a Bernadotte de rei, e Bernadotte, como tampouco se levaba moi ben con Napoleón, aceptou o cargo. Aceptou o cargo de rei. Que ves? Sí, aceptou o cargo de rei e en 1810 foi nomeado foi nomeado primeiro príncipe e cando uns anos despois morreu o rei foi nomeado rei. Cambiou o seu nome por Karl Johannes. Karl Johannes. Claro, que a ver, que tens que poñer un nome así suacamen se vas a ser o rei de Suecia. E se puxo o nome Karl Johannes, creo que 16º, creo que foi o rei Karl 16º. E que foi de Otto o piloto? Supoño que o sacarían do cárcere, porque digo, non? Anda por riba. Que o cazatalentos aquí da historia, que compón Waterloo, que todo ben. Demostrouse que tivera unha idea buenísima en realidade, visionario. Pobre. Entón, pues, temos a Bernadotte, que recordemos ten tatuado no peito Morte os Reis como rei de Suecia. Bravo. E aquí non acaba o asunto, porque ti poderías pensar, pues mira, como o caso de Pepe Botella en España, é nombrado como un dos mariscales de Napoleón, rei de un país, seguro que vai convertirse en un satélite, nada máis longe da realidade. Hai que recordar que Bernadotte non se levaba nada ben en realidade con Napoleón, e o primeiro que fixo como rei de Suecia foi aliarse cos rusos en contra de Napoleón. Bravo. Nun movimento, joder, que a mí me merece moito respeto. Vale que estás renunciando a unha serie de principios para ser rei de Suecia, pero polo menos a túa inquina persoal vas a poder resolvela, Bernadotte. Non sei, é moi forte que todas as súas decisións así importantes vitais sexan como vinculadas. Non habería aí algo de idilio? Con Napoleón? Non tería un crash con Napoleón segredo, estaría despechado tamén. Mira que estamos descubrindo que o despecho move montañas. Todos están despechados con Napoleón, amigo. Despecha. Pero a ver, ti imagínate, cásase con quen se casa por estar máis preto de Napoleón. Despois pasa isto, traiciona os seus ideais máis profundos das súas crenzas para facerse rei e despois, non sei. A min pareceme xa unha obsesión desmesurada, non? Pois está ben a idea. Eu, claro, a moralina que iba a facer de final de historia era que, en realidade, Bernadotte era unha persoa un pouco inconsistente, pero sempre iba a full, co que quería en cada momento. A full con Napoleón. Pero claro, pensado na perspectiva de que estaba enamorado de Napoleón dende o principio e todo era para joderlle, non me parece mal, Eu, o despecho move montañas, Non me parece mal. Bueno, queda ao beiro da nosa audiencia decidir cal das dúas versións lle parece mellor. A amiga de Violeta pareceme máis cerradiña, Admito que a miña era moito máis inconsistente. Elixa a túa propia aventura. Outra vez. Vale. Só para rematar, xa que estamos cara ao final o xiro gordo é precisamente isto, non acabar de rei cando odias os reis. O curioso é que ademais Bernadotte, como rei de Suecia, tivo bastante éxito, conseguiu a reunificación a reunificación é un eufemismo, conseguiu conquistar Noruega axudado polos rusos, que a máis é curioso porque en realidade a relación de Suecia con Noruega é un pouco así amor-odio, non? Como que se quere moito tal, pero claro, Suecia conquistou en varios momentos da historia a Noruega. Claro, é que Noruega sempre son un pouco como Hufflepuff de Escandinavia, non? Claro, eu pero creo claro, que teñen pasta, pero teñen pasta ahora, claro, foron moi pingados moito tempo. Pero ademais hai moito bife aquí porque en realidade hai moitas discusións de que
Suecia en realidade non quería tanto conquistar Noruega como evitar que os daneses tiveran Noruega. Bueno, creemo. Entón os noruegos é como, joder, ni sequera me quieres a mí, só queres joder a outros. Sí, sempre como Noruega, nestas... Además que lle acaban de dar o Nobel a John Fosse. É verdad. Facemos aquí unha cartiña de amor aos noruegos e non aos suecos. É verdad, é verdad. Pero bueno, tivo moito éxito como rei de Suecia. Bernadotte conseguiu eso, a conquista de Noruega, que estaría durante máis de 100 anos unida a Suecia, e ademais trouxo varios do que foran os seus ideales organizativos republicanos a organización tamén de Suecia. Moitos autores consideran que o nacemento da Suecia moderna como Estado-nación nace precisamente co nomeamento de Bernadotte como rei, porque como decía antes, durante todo o século anterior era un imperio en decadencia que estaba cada vez peor, e como que consigue darlle unha voltiña dentro, bueno, coa súa experiencia como militar, pero tamén como estadista organizativo, e darlle unha voltiña que conseguiu que Suecia, pues, en gran medida conseguise ter un papel importante durante o século XIX, e hoxe pues, é un país ao que lle vai bastante ben, a verdad. Que heavy. En Eurovisión. En Eurovisión. Que joder, que en Eurovisión. O baremo de como deben llevar a un país. Claro, Irlanda, o segundo mellor país de Europa. Claramente. A ver, non sei, Aí penso que España está un pouco sobre-representada tamén en Eurovisión, Pero porque como pagan, como son dos fundadores, pois sempre pasan a final. Xa, pero gañaron unhas cantas veces tamén en España, Unhas cantas, dúas, non? Dúas, joder. Joder. Cantas veces gañou... Non sei, ai, mira, non o sei. A República Checa. A República Checa non gañou casi Eurovisión. Bueno, eu ano pasado iba por Macedonia, xa cho digo. A ver, eu casi sempre vou por Macedonia, Ante a dúbida, vou con Macedonia. Macedonia ou San Marino. Eu adoito ir por San Marino. Teñen aí algúns temazos ocultos que, ollo, Eu vou con Macedonia porque me parece que teñen un mellor equilibrio entre música razonable e full meme. Me parece que o mellor equilibrio o que o algoritmo de Eurovisión Macedonia resolveu no mellor. Macedonia é o que mellor resolveu. E nada, bueno, simplemente pechar con que Bernadotte tampouco foi flor só dun día, senón que os reis actuais de Suecia son herdeiros de Bernadotte. Que dis? Sí. Bueno, sí, non me podo creer. A casa de Bernadotte sigue reinando Suecia ata os nosos días, vaya. Dame un Harry. Sí, además son como orgullosos herdeiros de Bernadotte e visitan Po habitual, o sea, de vez en cando van a visitar a casa natal de Bernadotte en Po. Que majos, que riquiños. Así que nada, xente, eu pensaba eso, facer unha moralina con que... non sei, que hai que creer nas cousas forte, aínda que vayas cambiando durante a vida, tes dereito a cambiar de opinión. O importante é sempre creer forte nas cousas. Pero igual a moralina é que hai que vengarse dos ex, como di Violeta. Ou tamén pode ser que podes deixar de creer nun momento estratégico para despois, en realidade, cambiar o sistema dende dentro, que é o que recomendaba Kurt Cobain, por exemplo. Aí o deixo. Outro gran libro Os diarios de Kurt Cobain. Non é irónico, de verdad. Non digo que sexa irónico. Non me esperaba a recomendar Kurt Cobain como para finalizar a sección de Bernadotte, pero... Pois hai moito paralelismo, Eu aí o deixo, non quero destripar nada, pero aí o deixo. Que o público decida. E a última moralina tamén, xente, que agora están moi de moda as tatuaxes, todo o mundo ten tatuaxes, reflexionades sobre o que os tatuades, porque despois podes acabar sendo reis de Suecia. Pois moi ben, sou xa o Tigre de Homens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Chegamos a este final de episodio vivos e compostos, moitísimo máis iluminados no plano político, porque hoxe foi un programa extremadamente político e histórico, un programa serio, un podcast que debería estar como, sabes, de top 50 podcast políticos de Galicia. Sabes, como que hai 50 podcast políticos en Galicia. Bueno, quero darlle as grazas a miña cómplice do oráculo tete a tete,
a mellor compañeira, a única que soporta os avatares climatolóxicos nocturnos e tal. Bota cubo, bota cubo. Bota cubo. Se vos gustou e non vos queres perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A Que Cheira Papá. Recordade que este venres estades por Santiago de Compostela, podes acudir á xentada do Pichel para verme a min e a outra xente cheirer que estaremos ali facendo cousas. Pero para isto do Tigre emplazamos xa para o seguinte oráculo que quen sabe o que agarda ali. Bota cubo, bota cubo. Ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede